e falarmos da situación a que se topa a auga no mundo e particularmente na nosa nación galega. Porque corren tempos difíciles para moitos asuntos e mentre o proletariado se ve apurado, mentre se bancarizan caixas de aforros, mentre se atenta contra a nosa lingua nacional, a galega, e sistemáticamente o ratiquítico Estatuto de Autonomía de Galiza, o pobo sofre e o capitalismo fai o agosto neste inverno económico. Este encontro irmandiño, encontro no Umia, vímolo de organizar un grupo de amigas e amigos dos concellos de Cuntis, Caldas de Reis, Moraña, Campolameiro e Astrada, co xeto de activar o debate e crear opinión pública co que está a acontecer co líquido elemento. Mas esta xornada non sería posible sen inestimável colaboración de Manuel de Felisa, rapaz de Cuntis, veciño da vila das augas de Quentura, que nos ten facilitado boa parte dos medios que temos hoxe aquí. E así mesmo queremos agradecer a colaboración da concelleira Belén Pazos, do amigo estradense Xosé Luna, posto que as súas orientacións serviron algúns asuntos para nos guiar. Non nos podemos esquecer de Cecilia Martínez López, que deseñou o cartaz dos actos, a María Elena Fuentes Gómez e Guillermo Picallo pola ambientación, Manuela Cos Soares, que nos regalou as camelias, María Digna Guimarei, da Florería Xunco, que compuxo os centros florais, David Senén Outeiro e o propio técnico grupo que temos aquí. Dende a organización queremos saudar a todos os presentes, así como aqueles que non puideron estar hoxe, Francisco Pillado Mayor e un combustible Avelino Pousantelo, que con case un século lombo segue nas loitas polo que aínda somos, idioma, terra e nación. Comezamos este momento a apertura dos actos da tarde, con Manuel de Felisa, que ven de celebrar o seu 25 aniversario sobre os escenarios galegos, aínda que máis coñecido polos seus espectáculos nas verbenas como cantautor e creador musical, é un mundo e como persoa un mar de frescura. Manuel, alén de ser amigo e irmán, irmandiño na defensa do galego e da nosa cultura, é así mesmo alguén o que moitos admiramos polo seu bo facer e a súa bonomía. Con todos, o trovador da choiva, Manuel de Felisa, hoxe irmán, quixésemos ser un rialaixo.